Bueno, empezamos, rematado a reunión ordinaria do Consello da Xunta de Galicia, paso, como sempre, a darlles conta dos asuntos máis importantes tratados e acordados. Empezamos cun acordo a proposta da Consellería de Emprego, que é volver a un ano máis, e ante o éxito acadado, ademais, en todas as edicións, a reeditar as axudas que se derivan do bono comercio para axudar a xente, bueno, primeiro un aforro nas súas compras e, sobre todo, impulsar un sector clave, especialmente pequeno comercio das pequenas vilas, non só das pequenas vilas, que primeiro supoñen unha parte importante da nosa economía e segundo revitalizan ademais as zonas onde están. Por lo tanto, hoxe o que acordamos foi activar xa para esta mesma semana unha nova edición dos bonos Activa Comercio, coa que pretendemos mobilizar 8,5 millóns de euros en vendas en establecementos de proximidade. Vanse destinar 2,5 millóns de euros, a intención é mobilizar ata 8,5, e a cantidade que destinamos serían 30 euros por beneficiario. O bono, como sempre, vaise descargar dunha web e despois poderán obterse os descontos en función do gasto que se realice. Terá que ser usado para mercar produtos ou servicios no momento de visitar o establecemento, é dicir, isto nas edicións pasadas non sucedía, pero non entrarán vales nin tarxeta regalo, e os bonos van estar activos ata esgotarse o crédito inicial, como digo, 2,5 millóns de euros, e unha vez que se esgote xa, aínda que estive descargado, non poderían xa usarse. Vanse poder descargar a partir do vindeiro mércores 4 de xuño. Dende a súa posta en marcha, xa digo que é unha nova edición, os bonos permitiron mobilizar casi 100 millóns de euros, sobre todo no pequeno comercio. Cambio de acordo de Consellería, a proposta da Consellería de Presidencia, hoxe acordamos destiñar, incrementando un 20% a cantidade anterior, da edición anterior, 720.000 euros para apoiar proxectos de educación para o desenvolvemento, proxectos que teñen que ser impulsados, dirixidos por unha ONG, e poden participar outros axentes, as universidades, sindicatos, empresas, pero o promotor principal ten que ser unha ONG. Poden recibir ata 47.000 euros por proxecto e o que buscamos é axudar a realizar actividades de sensibilización, de formación, crear redes de cooperación, en definitiva, en orixen, fomentar actividades de cooperación que despois se poidan trasladar a proxectos no exterior. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Medio Ambiente, hoxe demoslle o visto bo a promover en realidade seguir promovendo, porque xa estábamos facendo, existe unha plataforma, a plataforma Gaia, que é un portal no que os cidadáns, as empresas, as administracións poden xa acceder á información ambiental de Galicia, ten un apartado específico de residuos e isto é o que é o obxecto deste acordo, o que se promociona, o que se promove, o se demos o visto bo, como decía, a promover a digitalización integral da xestión de residuos en Galicia. Para que? Pois para poder facer un seguimento completo do lixo dende a súa orixe, dende que se orixine e se deposita ata o seu destino final. É dicir, esta plataforma vai incorporar información detallada sobre onde se recollen os residuos, tanto domésticos como industriais, a que plantas se levan e que tratamento final reciben. Vai permitir avaliar as zonas e plantas con maior volumen de traballo, isto é importante, e vai permitir unha mellor planificación, insisto, da xestión integral de residuos en Galicia. Vai ser 1 millón de euros o que imos adicar a esta promoción da digitalización, a través de melloras que se irán incorporando nos vindeiros meses na plataforma Gaia, coa intención de que en menos dun ano, abril, maio do ano 26, este plenamente operativa. É un proxecto, ademais, pioneiro no noso país. Cambio de consellería e de acordo, a proposta de Medio Rural, hoxe acordamos lanzar por primeira vez unha liña de axudas para impulsar a recría de razas autóctonas gandeiras ameazadas. En total son 390.000 euros con dúas liñas. A primeira liña, a de maior importe, 350.000, destinados a titulares de explotacións que fagan recría de bovino das razas cachena, caldelá, freiresa, limiá e vianesa. E despois outros 40.000 euros para titulares de explotación de ovellas ou cabras. E cada explotación poderá recibir un máximo de axuda de 15.000 euros. Outro acordo de medio rural para axudar os gandeiros nun tema que lles afecta e lles preocupa especialmente nos últimos tempos dun xeito moi intenso, que é as consecuencias da enfermidade hemorráxica epizoótica. É unha enfermidade que afecta a gando, principalmente a gando bovino, É unha patoloxía que causa un mosquito, non é contaxioso para as persoas, pero sí que pode causar a morte das reses afectadas. O primeiro caso que registrou en Galicia foi no ano 2023 e só no 2024, un ano despois, xa había máis de 5.400 animais afectados, dos cales tiveron que ser sacrificados casi 1.000. Por lo tanto, é fundamental traballar na prevención a través da vacina que xa existe contra esta patoloxía ou con medidas tamén para evitar o contacto do gando con mosquito transmisor do virus. Xa digo, a vacina vai ser a mellor prevención para loitar contra isto, pero é certo que houbo durante este tempo moitas explotacións afectadas e hoxe que o fixemos foi dar luz verde a pagar nas vindeiras semanas axudas directas ás 2.560, perdón, explotacións gandeiras de Galicia que estiveron afectadas. Son 5 millóns de euros destinados a compensar a morte de animais que xa se produciron e tamén para axudar nos custes dos tratamentos veterinarios e na desinfección de granxas. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Economía. Recordarán que a semana pasada anunciábamos unha auditoría enerxética maior que se iba a facer en Europa para os portos de titularidade autonómica e tamén para os polígonos industriais, e hoxe acordamos por primeira vez, ademais, unha medida pioneira, lanzar unha liña de axudas para que os parques empresariais, os polígonos industriais en Galicia poidan modernizar os seus sistemas e equipos de seguridade. A cantidad de algo máis dun millón de euros nesta primeira edición e os beneficiarios poderán ser asociacións de empresarios destes polígonos ou comunidades de propietarios tamén destes polígonos. Para que se poden destiñar? Pois para modernizar o sistema antiincendios, reducir o risco de inundacións as que estean en zonas con este risco, elaborar plans de emerxencia ou adquirir sistemas de videovigilancia ou para outros disposicións que establezcan para evitar, por exemplo, os roubos de cable. Cambio de acordo de Consellería, proposta da Consellería de Política Social, hoxe acordamos renovar a colaboración que a Xunta de Galicia ven desenvolvendo coa entidade Fadenga, Fadenga Plena Inclusión Galicia, que está centrada na atención ás persoas con discapacidade intelectual e ás súas familias. O importe do convenio son 260.000 euros, que é un 8% máis que no ano anterior, e a previsión é beneficiar ao redor de 5.000 persoas. Outro acordo de política social é o que nos leva hoxe a lanzar unha nova edición de axudas para impulsar a creación de 20 novas casas do maior cunha previsión de dotación de 100 prazas. É algo máis dun millón de euros o que se vai destiñar e isto vai permitir que, xa digo, 100 prazas, un centro de persoas maiores, 5 por cada centro, que a capacidade máxima reciban atención gratuita e personalizada na súa contorna, que sempre son entornos rurais. Con este acordo e con esta nova engádega de 20 novas casas, a rede de casas do maior elevaríase ata as 162. E tanto como dicir que 800 familias no rural, 800 persoas beneficiarias, as súas familias terán a súa disposición estas 800 prazas gratuitas nestes 162 centros para atender os seus maiores. Outro acordo de política social é o que nos leva hoxe e ante as noticias que estamos coñecendo do Goberno Central e o que se nos está transmitindo, logo da aprobación en marzo do Real Decreto que regula o traslado e distribución dos menores non acompañados por todo o territorio español. Estamos vendo nas reunións que temos e os contactos que a previsión é facelo sin ningún tipo de planificación, asignando un número a cada comunidade autónoma sin discutir os criterios, sin previsión de financiación en principio, sin coñecer as circunstancias obxectivas que levan ese cálculo, nin os tempos, sin coñecer prácticamente nada, consideramos que é un reparto inxusto e incoherente, feito claramente a medida dos intereses do Goberno, vendo o reparto por territorios, e son vostedes coñecedores, xa falamos varias veces nestas roldas de prensa, da disposición de Galicia a acoller menores coa condición de financiamento e planificación. Por lo tanto, estamos vendo que unha medida tan importante non é consensuada, parece ser que se quere impoñer como un trágala sin ningún tipo de diálogo e, por lo tanto, o que fixemos foi solicitarlle ao Consello Consultivo un informe sobre a constitucionalidade do decreto que regula o reparto de menores estranxeiros non acompañados. O que lle imos preguntar ao Consello Consultivo, con vistas á interposición dun posible recurso, é primeiro se este decreto, como sostén a Asesoría Xurídica da Xunta de Galicia, invade competencias en materia de asistencia social e protección de menores, si supón, como parece evidente, unha decisión unilateral do Goberno cando tiña que estar consensuado polo tema que trata e polos aspectos que trata, por ser unha materia que xestionan despois as comunidades, e si non hai as previsións orzamentarias, sendo estas necesarias para prestar a asistencia que requiren estes menores. Por tanto, volvo a insistir, a Xunta vai cumprir a lei, pero para cumplila necesitamos que as cousas se fagan ben e as cousas para facelas ben hai que facelas con diálogo, con planificación e con financiamento. Cambio de Consellería e de asunto, a proposta da Consellería de Sanidade. Hoxe aprobamos destinar ao redor, non chega, pero casi 24 millóns de euros a facer un compra polo sistema centralizado do material que é necesario para que os robóts Da Vinci poidan facer as súas cirurxías. Bueno, como saben, este robós supón as técnicas a día de hoxe menos invasivas e máis avanzadas e Galicia conta dende o ano 2021 cun robot Da Vinci por cada área sanitaria, que só, por darles un dato, no ano 2024, ano pasado, fixeron máis de 3.600 intervencións. Bueno, pois, estes aparellos necesitan un material que ten que irse renovando en cada operación: pinzas, tesoiras especiais, cánulas, instrumentos para selar os vasos capilares. Bueno, pois todo isto é o que é obxecto desta compra centralizada, 24 millóns de euros, que vai permitir un aforro por facelo de xeito centralizado. Como saben, estamos progresivamente facendo compras centralizadas para todas as áreas sanitarias do material necesario. A previsión é que en 2 anos o aforro supere o 1.200.000 euros por facelo de xeito centralizado. Outro acordo da Consellería de Sanidade que ten que ver co desplegamento progresivo que imos facendo de todo o que é necesario para que a finais deste ano, principios do que ven, xa estea operativo o novo Montecelo, o hospital que estamos construindo en Pontevedra, investimento de máis de 200 millóns de euros, vai ter moitísimas novedades, vai ser, por exemplo, o primeiro hospital galego con todos os quirófanos digitais, pero hoxe o que tomamos é un acordo que non ten que ver coa prestación sanitaria en sí, pero sí que é absolutamente necesario para o axeitado funcionamento dos hospitais. Polo tanto, hoxe acordamos destiñar 3,4 millóns de euros á cociña do novo Montecelo, que está previsto que atenda solo en pacientes a 900 pacientes diarios, e, por tanto, é un servicio necesario para o funcionamento normal do hospital. Outro acordo de sanidade: hoxe vimos dentro da pretensión que temos de introducir as novas tecnoloxías en todo o que ten que ver coa sanidade pública e tamén, e aí hai un campo moi especial de desenvolvemento, na relación entre sanitarios e pacientes. Por lo tanto, hoxe o que autorizamos foi a implantación dunha serie de melloras na APP que xa existe a estes efectos, que o que buscan estas melloras é reforzar e personalizar a comunicación, como decía, entre profesionais sanitarios e os usuarios, a través do sistema Serga Móvil e outras canles digitais, pero principalmente a través do sistema Sergas Móvil. Que imos conseguir con estes avances? Pois incorporar asistentes virtuais intelixentes que teñen capacidade para interactuar simplemente coa voz, activar comunicacións personalizadas do paciente a través do móvil, por exemplo, mellorar as comunicacións e a eficacia dos avisos vía SMS, contiña unha comunicación máis xeral, pois esta comunicación xa será personalizada a cada paciente o que se envíe ese SMS. Tamén establecerase un servizo, isto é importante, de visita virtual en UCIs neonatais mediante streaming, un servicio, unha prestación moi demandada polas familias que teñen fillos en UCIs neonatais. Axilizarase, ademais, as tarefas previas a unha intervención cirúrxica, pois se vai implantar un asistente integral que o que fai é ir facilitando todos os trámites que antes tiñan que solicitarse, pois, por exemplo, a firma digital do consentimento, vídeos de axuda sobre a operación, A operación de información, a operación que se vai producir, envío de recordatorios, todo isto a través dun asistente integral, e tamén buscamos facilitar os trámites administrativos, por exemplo, como cambiar ou anular citas hospitalarias. Todas estas medidas están dentro do Plan Estratégico de Información Digital do Sergas, que ao final o que busca é evolucionar hacia esa medicina cada vez máis accesible, máis proactiva e máis personalizada, dirixida a cada paciente en particular. Cambio de Consellería e de acordo, Consellería de Educación. Hoxe non un acordo, é un balanzo que coñeceu o Consello da Xunta de Galicia sobre o momento actual, o minuto resultado, por así decirlo, da FP en Galicia. Estamos vivindo esa revolución silenciosa da que falamos moitas veces, e que supuso un cambio moi grande respecto do que era a FP, pois non hai moito tempo, 10, 12 anos. A FP cada vez é unha opción de éxito para milleiros de mozos e mozas. Hai un altísimo grado de inserción laboral, próximo ao 85% en xeral, e chega casi ao 100%, 97 e algo por cento no caso de FP Dual, e, polo tanto, hoxe o que fixemos foi avaliar a oferta formativa da formación profesional para o vindeiro curso, que empezará pasado o brao, o curso 25-26. Vai ser a oferta máis ampla da historia. Galicia vai contar con 49.164 prazas para os novos matriculados, que son 2.450 máis que no curso que acaba de rematar, un 5% máis. Haberá 251 titulacións diferentes, que son 40 máis que no curso que acaba de rematar. Hai moitas novidades. A máis destacada é a introdución das chamadas formacións aceleradas, que é unha modalidade novidosa que só se vai implantar en toda España, só en Galicia. Son 18 ciclos que van permitir en 4 ou 6 meses como máximo cualificarse en sectores que agora mesmo teñen unha altísima demanda de empregabilidade: a hostelería, a automoción, as renovables. Van ser estes 18 ciclos 968 prazas en 44 grupos que estarán espallados por toda a xeografía galega. Outra novedade é que vaise lanzar a nova FP básica adaptada, que está orientada a garantir a permanencia do sistema educativo do alumnado con dificultades, é dicir, que non se produza ese abandono escolar absoluto e que encontren esas persoas que poidan estar pensando en facer ese abandono unha opción nesta FP básica adaptada. Vai ser unha experiencia piloto que vai arrancar. Esta FP básica adaptada vai arrancar cun programa formativo de comercio no Centro de Educación e Promoción de Adultos que a Xunta de Galicia ten no Berbés, en Vigo. Outras novedades, pois incrementase considerablemente o número de másters na FP, 2.192 prazas, que son un 32% máis que no curso que está rematando. Tamén se incrementan as formacións de alta especialización, 775 prazas, un 24% máis. Consolidamos a FP Dual Intensiva, 6.346 prazas, grazas á colaboración, e hai que destacalo e agradecelo, de máis de 12.000 empresas galegas que están a día de hoxe incorporadas á modalidade FP Dual e sin cusa participación sería imposible establecer este FP Dual con tanta empregabilidade e chegar a estes números que os estamos presentando. Tamén incrementamos as prazas de FP en concellos rurais, un 7,6% máis, e, polo tanto, constatamos o bo momento, o crecemento da formación profesional e desta oferta para o ano que ven, que diseñouse, como cada ano, á medida dos territorios e dos sectores productivos, intentando adaptar a oferta formativa ás demandas laborais de cada territorio e cada tecido empresarial que existe nese territorio. Cambio de consellería e de acordo, penúltimo acordo, a proposta da antepenúltimo acordo, perdón, a proposta da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras. Hoxe acordamos incrementar casi nun 32% o orzamento que destinamos ás tarefas de conservación da rede viaria autonómico. 184 millóns de euros para os vindeiros 4 anos. Falamos de ao redor de 5.500 quilómetros de estradas autonómicas, o cal nos daría un investimento, estos 184 millóns, de 32.000 euros por quilómetro adicados á conservación dentro dos orzamentos autonómicos. Nestes novos contratos que se van facer inclúense as autovías que foron rescatadas, como recordarán, a finais do ano pasado: a do Barbanza, a G11, a de Celanova, a G31, perdón, a do Salnés. e a Santiago Brión. Destes 184 millóns, o 95%, 185 millóns, van ser para actuacións, por así decirlo, tradicionais de conservación e viabilidade: limpeza e roza, reparación de firme, sinalización, balizas, manter en definitiva en perfecto estado as vías, tamén especialmente as zonas que sean propensas a xeadas ou nevaradas. E tamén arranxar posibles desperfectos que se poidan producir por algún accidente que teña lugar na vía, e despois hai unha novidade, decía 175 estas tarefas e 8,3 millóns para unha partida específica para adicala de xeito particular a chamadas infraestructuras de paso, pontes, viaductos. A que se van a dedicar estes 8,3 millóns de euros? Pois a facer inspeccións periódicas do estado destas instalacións e realizar os labores de mantemento específicos que os teñen que precisen, limpezas, reparación de fisuras, bueno, todo o que ten que ver co imprescindible axeitado bo estado das pontes e viaductos. A previsión é que nestas labores de conservación traballen ao redor de casi 300 persoas, 280, e 240 vehículos e maquinarias específicas para estas actuacións. Isto respecto aos contratos de conservación. E, ademais, hoxe tamén acordamos destinar 12 millóns de euros a renovar o firme e mellorar a seguridade viaria na autovía do Barbanza, na AG11, que é certo que pasa a ser titularidade da Xunta de Galicia, xunto cos outras tres, pero as reparacións son necesarias, é necesario facelas xa, e, polo tanto, non se integra no contrato de mantenimento por cuestións de plazos temporais, o licitamos aparte para facelo canto antes esta renovación do firme por 12 millóns de euros na autovía do Barbanza. Penúltimo acordo, ahora sí, seguimos avanzando como todas as semanas, como todos os consellos, no cumprimento dese objetivo de duplicar o parque de vivendas, e hoxe acordamos licitar a redacción do proxecto para construir 30 novas vivendas de promoción pública nunha das parcelas que o Concello da Coruña nos cedeu a este fin. Está na rúa Pedro Fernández, moi preto das cidades TIC. Con esta licitación serán, e xuntando todas as vivendas que imos construir nas parcelas que nos cedeu o Concello da Coruña, serían 110 inmobles protexidos en terreos cedidos polo Concello da Coruña. Último acordo, no, explicará ahora a conselleira, máis polo miúdo, pero supón, os dalles un pequeno avance, unha nova mostra do compromiso da Xunta de Galicia coa simplificación administrativa nun tema especialmente sensible, o que acabamos de falar, a construción de vivenda, que é moi necesaria, polo tanto, todo o que contribuya a esta axilización debemos facelo. Por eso é imprescindible seguir modificando o marco normativo, todo o que ten que ver os aspectos procedimentais das actuacións urbanísticas que son necesarias para construir vivendas. E por eso, hoxe vimos de acordar remitir ao Consello Consultivo, con carácter previo á súa aprobación, un decreto que vai permitir que as entidades de certificación de conformidade municipal, a chamada SECOM, poidan simplificar trámites urbanísticos para acceder á vivenda. Que pretendemos con isto? Pois axilizar plazos, mellorar a coordinación entre administracións, reducir tempos, como decía, e reducir tamén incertezas e complementar o traballo dos concellos, por suposto, sin perder ninguna garantía xurídica e observando todos os requisitos legais. Pero para explicarlo máis polo miúdo, doi a palabra á conselleira. Gracias, presidente. Efectivamente, como saben, garantir o acceso á vivenda é unha absoluta prioridade para o Executivo galego. Temos que incrementar a oferta de vivenda no mercado. Dende a Xunta de Galicia estamos xa a traballar arreo. Temos polo de agora máis de 2.200 novas vivendas públicas en distintas fases de tramitación. O noso reto, o reto do presidente Rueda, coñéceo ben. Duplicaremos o parque público de vivenda ata chegar ás 8.000 vivendas de promoción pública no ano 28. Desenvolveremos solo directamente dende a Xunta de Galicia para que se poida construir máis vivenda, ata 25.000 vivendas, 80% delas protexidas. Estamos a implementar diversas medidas de carácter transversal para abordar o problema estructural que temos a nivel país, pero temos e é imprescindible que axilizar tempos. É imprescindible reducir burocracia. É imprescindible simplificar a tramitación administrativa. En este sentido, queremos e temos que axudar aos concellos, colaborar con eles para facilitar e reducir os prazos no otorgamento de licencias, para optimizar os recursos públicos municipais, para dotar a estes concellos de mecanismos de resposta máis inmediata que permitan reducir tempos de tramitación administrativa, por suposto garantindo a seguridade xurídica. E por iso a SECOM, esas entidades de certificación de conformidade municipal que, por decirlo dun modo coloquial, son as que dan o visto e prace a eses proxectos de construción, de instalación, de edificación, conforme á normativa aplicable no correspondente concello. Entidades dotadas de personalidade xurídica propia, de plena capacidade de obrar, que teñen que cumprir estrictos requisitos para exercer na nosa comunidade autónoma establecido en normativa estatal e en normativa europea, que teñen que contar cun seguro de responsabilidade civil, que teñen que contar con persoal cualificado, con experiencia profesional mínima de 5 años e, por suposto, que teñen que estar inscrita no rexistro autonómico que agora pasará a depender desta Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras. En que se traduce esta modificación que facemos dende a Xunta de Galicia? Pois, en liña con estas medidas de axilización e desburocratización, se atribúe aos certificados emitidos pola SECOM e que acompañen a unha solicitude de licencia a mesma validez e os mesmos efectos que os informes técnicos e xurídicos municipais. Isto é, unha vez presentada a solicitude de licencia polo particular con este certificado ECOM, o Concello disporá do prazo dun mes para resolver a concesión ou non concesión dese título habilitante. O órgano municipal competente otorgará a licencia asumindo ese certificado de conformidade que acreditará expresamente a conformidade coa legalidade urbanística e co planeamiento municipal correspondente. En todo caso, e garantindo a autonomía local, os concellos que así o desexen poderán excluir esta intervención da SECOM, agora ben, sempre mediante ordenanza municipal. E para estes casos de exclusión municipal mediante ordenanza, e para aqueles particulares que presenten a súa licencia no Concello e transcurra o prazo legalmente establecido sen que se dicte resolución, isto é, que transcurran os 3 meses normativamente establecido, a pesares da exclusión, o particular poderá presentar ese certificado ECOM e comenzará a correr o plazo dun mes para que o Concello dicte resolución. Esta é unha medida moi demandada non só polos particulares e polo sector, senón tamén polos propios concellos, porque ás veces se fai excesivamente longo o tempo de espera dunha licencia e, por suposto, no contexto actual no que nos atopamos non se pode permitir. Procedementos similares xa funcionan noutras comunidades autónomas, en concellos como Madrid, como Barcelona ou como Valencia. En Galicia tamén e agora con máis forza. No camiño, por suposto, mantivemos encontros e mantivemos acordos coa FEGAMP, cos colexios profesionales e co sector implicado. Hoxe podemos dicir que xa estamos nesa recta final para a aprobación do noso decreto ECOM, donde se regularán de forma exhaustiva requisitos, funcións, principios de actuacións e se creará ese rexistro único destas entidades dependente da Consellería de Vivenda e Planificación de Infraestructuras. En resumo, axilizamos, simplificamos, reducimos prazos garantindo sempre, por suposto, a seguridade xurídica tanto para os particulares que soliciten os servicios da SECOM como, por suposto, para os concellos, porque para o Goberno galego é unha medida máis nese obxectivo común que temos de garantir a todos os galegos e a todas as galegas vivendas de calidade e a precio asequible. Moitas gracias. Bos días. Quería preguntarlle cando entraría en vigor este decreto, cando empezaría a funcionar. Nas vindeiras semanas estamos a expensas dese informe que será remitido polo Consello Consultivo. Xa teñen todos os informes e alegacións resoltas. Contamos que nas vindeiras semanas xa podamos ter en marcha este decreto. Xa está. É automático, sí. Unha vez aprobado, é automático. Publicaríase no Diario Oficial de Galicia. Unha dúbida. Entendo que disminúe os tempos de 3 meses en 1 mes. Correcto. Os certificados ECOM teñen a mesma validez que os informes técnicos e xurídicos municipais e, unha vez presentada a solicitude completa co certificado ECOM, o Concello dispón dun prazo dun mes para dictar esa resolución. Vale, gracias. Bos días, presidente. Bos días. Dúas cuestións. A primeira, di o secretario de Estado de Transportes que hai espazo en Galicia para unha rede de cercanías e que están ultimando un estudio de viabilidade, pois que lle parece e como apoiaría a Xunta. E tamén quería preguntarlle, este venres hai esa conferencia de presidentes despois da reunión preparatoria que non foi de todo satisfactoria, con que ánimo pensa acudir. Gracias. Bueno, vamos a ver, a primeira, sí, escoitei as declaracións do secretario de Estado. Eu lle diría que, por suposto, que estaría ben ter unha rede de cercanías, pero hai tantas cousas antes as que se comprometeron e non están cumprindo que diría que terán que empezar por eso. Temos unha rede de media distancia que vertebra Galicia de norte a sur e que ten que recuperar frecuencias, ten que mellorar aínda máis o seu funcionamento, ten moito marxen de mellora antes que falar de un proxecto que non deixa de ser máis que agora mesmo unha elucubración, igual que as conexións ferroviarias coas cidades de Lugo e Ferrol, igual que a salida sur de Vigo para conectarnos co tren de alta velocidade na fronteira portuguesa, igual que esas autovías, algunhas nin iniciadas e outras cunha execución lentísima. Creo que hai moitísimas cousas antes que plantexar iso. Xa digo que está ben, o malo é que plantexar esta proposta e pensar que de todo o demais non hai que ocuparse, creo que é unha mala estrategia. Por lo tanto, eu diría que as cousas polo seu orden e hai cousas a día de hoxe que hai que facer antes que esa proposta, e ademais tuve ocasión de transmitilo tanto el como o ministro. E a segunda pregunta, bueno, primeiro, xa é unha mala nova, según se transmitiu na reunión preparatoria, que non se queira cambiar o formato. Creo que cando saímos da reunión de Santander, no mes de decembro pasado, dixémolo todos. É un formato que non leva a nada, donde escoitamos unha serie de monólogos de cada presidente autonómico que non teñen, ademais, ningún tipo de resposta por parte nin do presidente nin dos ministros, e que ao final, pois, sinceramente, eu díxeno nas declaracións e non fun o único, casi sales como entras, expuseste aí unha serie de cousas, pero non tes despois ningún tipo de retorno, ningún tipo de comentario. Por lo tanto, se é unha conferencia de presidentes, a mesma palabra do día, hai que conferenciar, hai que dialogar, hai que ter respostas, hai que contraargumentar, polo tanto, ten pouco sentido repetir o formato de Santander, que, na miña opinión, non tuvo ningunha utilidade, non será porque non reclamamos que houbera conferencia de presidentes para que fora útil. Despois hai outra cousa. Por suposto que queremos falar de formación profesional e por suposto que queremos falar de vivenda. Son temas que a Galicia lle interesan moito, pero tamén queremos falar de outros temas, como é o financiamento, como é todo o que ten que ver coas infraestructuras eléctricas, como é o tema dos MENAS, que foi obxecto dun dos acordos deste Consello, a política de inmigración, todo isto hai que falarlo tamén, e esta ocasión non tería ningún sentido que o Goberno pensara que a Conferencia de Presidentes é só para falar dos temas que eles propoñen e que as comunidades autónomas non temos ningunha posibilidade ni ningún dereito, que o temos, ademais por número de comunidades autónomas teñen que ser introducidos na orden do día automáticamente, que pense que esos temas non merece a pena falalos. Por lo tanto, eu entendo e espero que de aquí ao venres entren en razón e se dean conta de que isto ten que ser útil, tanto en formato como nos temas a tratar. Por lo tanto, se é así, eu vou coa mellor das expectativas. Boa tarde, presidente. Hai uns días o rector da Universidade Intercontinental da empresa, presentando o grado de enfermería que van impartir a partir do curso 26-27, anunciou a intención da entidade de poñer en marcha en próximos cursos grados de fisioterapia, podoloxía ou optometría. Estes son grados que compiten coa oferta das universidades públicas galegas: enfermería dase na USC, fisioterapia en Vigo e en Coruña, optometría tamén na USC, hai que engadir Dereito, que se oferta nas tres universidades galegas e comenzará a impartirse o próximo curso na Universidade da Banca. Os reitores das universidades galegas insisten en que as duplicidades na privada non se deberían permitir e que só debería ampliar a oferta existente. A pregunta: permitirá a Xunta de Galicia a duplicidade na oferta formativa universitaria que pretende propoñer a privada? Grazas. Sí, mire, hai unha lei que regula a creación de universidades privadas e, polo tanto, esa lei hai que cumprir e evaluar si recibiéramos algún tipo de proposta. Creo que non hai ningunha dúbida da aposta da Xunta pola universidade pública e as tres universidades que existen en Galicia. A última mostra foi a matrícula universitaria gratuita, pero creo que hai moitas máis, o plan de financiamento de infraestructuras. Polo tanto, a día de hoxe non hai máis que lucubracións sobre futuras titulacións en universidades privadas. En Galicia só existe unha con as características moi especiais. E, polo tanto, é o único que digo que se hubiera máis propostas, o que faríamos é evalualas cumprindo a lei, pero sin descoidar en ningún momento o que sí que é a nosa responsabilidade, porque son financiadas con cartos públicos, que son as universidades públicas, que creo que poucas dúbidas hai do esforzo que está facendo a Xunta de Galicia, recoñecido mesmo en ocasións polos tres reitores. Bo día, eu quería preguntarlle por unha información que aparece publicada no xornal El Debate que vincula a Luis Villares coa paralización dos parques eólicos e que di que tamén que detrás de moitas desas denuncias que logo derivan en paralización está Neri Díaz, que foi membro da lista de Marea. Non sei se vostede tiña coñecemento disto e se pode facer unha valoración. Moitas gracias. No, eu non tiña coñecemento. O que digo é que coas consecuencias que están tendo as decisións do Tribunal Superior de Xustiza, que ademais están sendo enmendadas polo Tribunal Supremo e hai un pronunciamento pendiente do Tribunal de Xustiza da Unión Europea, creo que ningunha sospeita debería haber de ningún tipo de falta de imparcialidade. Por lo tanto, estas aclaracións estarían ben. Moi boas, presidente. Eu tiña dúas dúbidas. A primeira dela en relación ás declaracións de Besteiro esta mañán, que instaba a facer os deberes de cara á conferencia de presidentes e pedía que se acepte a condonación da débeda, que, segundo explicou, suporía insuflar 600 millóns de euros para poder destinar aos servizos públicos. Nese lado, unha valoración. E a segunda, saindo a semana pasada a día positiva de Ence nas Pontes, do novo proxecto que plantean, gustaríame unha valoración sobre a falta de contestación social que houbo con este proxecto, que sí que hai, mesmo houbo onte en Pontevedra, con Ence en Pontevedra máis Altri, e un pouquiño esa valoración que fan dende o goberno galego do que está acontecendo actualmente. Gracias. Bueno, que non se preocupe ninguén, incluído o portavoz do Partido Socialista, que eu farei o meu traballo en defensa dos intereses de Galicia. É difícil facelo cando se siguen contando cosas que non son verdade. Eu volvo a decir que si a condonación da débeda supón que temos 600 millóns para dedicar aos servizos públicos, eu asino mañán. Pero todo o mundo sabe que non é así, empezando polo señor Besteiro. Por lo tanto, é que cóstame tantísimo entender por que sigue contando algo que sabe que non é verdade, pero si é verdade, xa llo retei moitas veces. Si temos unha inserción directa deses cartos nos orzamentos para poder adicar o que estimemos conveniente, por suposto sempre os servizos públicos galegos, ningún problema en asumir a condonación, pero non vai ser así en absoluto e o que imos facer é endebedar máis a cada galego. Respecto á segunda pregunta, bueno, o mellor non son eu quen teño que respostalo, porque si o problema é unha celulosa, o autorizado outro día tamén implica isto. Por lo tanto, os que fan protestas selectivas deberían explicar os seus criterios de selección. En todo caso, eu sí que teño que facer unha reflexión como presidente da Xunta e, polo tanto, tamén responsable da Administración Autonómica. Os mesmos técnicos que emitiron unha día son os que emitiron a outra. Polo tanto, é moi curioso que se poñan en dúbida e se lles falta o respeto e se se vilipendie nun caso e no outro non se diga absolutamente nada. Eu pido o respeto en todos os casos. A Xunta sempre actúa obxectivamente. E se deron esas autorizacións é porque se entendeu que cumpría. Xa respecto ás manifestacións de algunhas plataformas ou por que nalgúns casos din o que din, en outros non, eso tería que preguntar a elas. Boa tarde, presidente. Dúas cuestións. A primeira é relativa ao Edisgal, que presentaron unha reforma relativamente hai pouco o conselleiro para variar ese modelo de ensino, e a pesar desta modificación, 14 centros se deron de baixa, no?, este ano no Edisgal. Entonces, como valora eso? Se considera que hai que avanzar máis na reforma, se ve isto como que non acaba de callar en certos centros? E a segunda cuestión é respecto que a semana pasada a plataforma Ulloa Viva anunciaba, con outros colectivos, que ia recurrir ao Ministerio de Cultura para que, bueno, recurrir, iba a pedir ao Ministerio de Cultura que fixese un novo informe sobre o impacto que podía ter Altri no Camiño de Santiago, pois entendía que o informe que fixeran a Xunta, pois que desde expertos decían en determinados colectivos que non era todo riguroso que consideraban. Como valora isto? Gracias. Sí, mire, respecto á primeira pregunta, nos dixemos sempre que imos respetar e acompañar as decisións que se tomen nos centros educativos sobre permanecer ou non en Edixgal. Vostede mesmo decía, 14, non teño a cifra exacta, despois xa podo decir, pero creo que de alrededor de 250 que podían sair do sistema, saíron 14. Por lo tanto, creo que hai que poñer as cousas no seu xusto lugar. Aqueles que toman esa decisión, pois é competencia da Xunta de Galicia, ensino público, facer posible que fora do sistema a calidade do ensino non disminuya. Por lo tanto, volvo a decir, 14 de alrededor de, xa digo, non sei se eran 241, pero ao redor de 241, 250 que podían facelo, mantéñense no sistema. Respecto á segunda pregunta, bueno, eu xa sei que hai determinadas plataformas e determinados colectivos que non lles vai valer ningún informe técnico que non diga o que eles pensan que teñen que decir. Volvo outra vez ao respeto e objetividade coa que se pronuncian os técnicos da Xunta de Galicia. Non lles vale según que proxectos e, polo tanto, buscan resposta noutros lugares. Eu reafirmo na profesionalidade e na objetividade dos técnicos da Xunta de Galicia. Sí, presidente, boa tarde. O líder do seu partido, Alberto Núñez Feijóo, convocou unha manifestación para o próximo domingo dada a situación que ven o Goberno de España. Quería saber se vostede vai acudir. Grazas. Sí, vou acudir. O que estamos vendo nas últimas datas, que xa é continuación do que viñamos vendo, pero creo que nos últimos días, que fan a situación, na miña opinión, sobre todo a falta de explicacións, a resposta do ataque como único argumento sin explicar nada do que está pasando, a pouca firmeza en actuar contra as persoas de que están tendo as actitudes que estamos coñecendo, creo que hai que reaccionar. O lóxico, na miña opinión, sería que isto rematara e preguntáramos ou lle preguntara o goberno, o presidente do goberno, que tenga a facultade de facelo, cal é a súa opinión a través dunhas eleccións. Como non os van a ver, mentras non as haxa, o que hai que facer é respostar na rúa e, polo tanto, eu asistirei e agardo que asistan moitas persoas. Boa tarde. Eu quería lle preguntar sobre a reunión da semana pasada entre un representante da Xunta e o embaixador en funcións, por así decirlo, de Israel. Quero lle preguntar se hubo unha coordinación co Ministerio de Exteriores para este tipo de encontro e se entende as críticas que hubo a raíz deste encontro neste momento específico. E, por outra banda, quero lle preguntar tamén sobre a declaración de zonas tensionadas, que está aprobada xa da Coruña. Génova, a dirección do seu partido, fala de que hai unha excepción en Galicia a esa directriz de ir en contra deste tipo de medidas. Quero lle preguntar a que se debe esta excepción e tamén se pensa que os seus compañeiros que noutras comunidades están evitando aplicar este tipo de medidas están fora da lei e terán que, nalgún momento, aceptar, acatar esta lei e aprobalas. Grazas. Sí, mire, respecto á primeira pregunta, levamos, dende que se iniciou a autonomía, os diferentes responsables recibindo a representantes diplomáticos. Foi unha recepción o encargado de negocios dun país co que España, o Ministerio de Asuntos Exteriores, mantén relacións diplomáticas a día de hoxe e hasta onde eu sei. Por tanto, é un encontro normal, foi o director xeral ante unha petición de entrevista, como recibimos e recibiremos a moitísimos embaixadores. Non cada vez que se recibe un embaixador non lle comunicamos ao Ministerio de Asuntos Exteriores, hai que facelo cando se ten unha saída fora. Nós o facemos, creo que outras comunidades autónomas non, pero sí, nós sí que o facemos. Por lo tanto, entendendo as opinións de todo o mundo, respetándoas, por suposto, leccións de ética e moral dos de sempre, de logo, creo que non teñen que ser admitidas nunha actuación, insisto, de moitísimos representantes diplomáticos que en reunións ordinarias son recibidos por representantes da Xunta de Galicia. Insisto, as sensibilidades manifestadas con sinceridade, sí, os que sempre dan leccións de ética e moral, a esos non, eu desde logo non llas admito. E a segunda pregunta, mire, nós facemos o que creíamos que tiñamos que facer. Creo que deixamos clarísimo, está recurrida a Lei de Vivenda, a nosa opinión sobre a declaración de zona tensionada. Que no, veremos a partir de agora, está feita a declaración, haberá que seguir moi de cerca si todo dito polo Concello da Coruña, que iba a supoñer unha mellora evidentísima e casi, non sei si moi rápida, pero dende logo moi apreciable dende o principio, parecía que solución a moitos dos problemas de vivenda que hai en Coruña, se esta solución o é. Eu, sinceramente, o Goberno da Xunta de Galicia cree que non, o Concello de Coruña cree que sí, e, polo tanto, alá coas súas responsabilidades foi que a pediu. Está prevista na lei, se cumprían os requisitos e nos a concedimos. O que fagan outras autonomías, outros responsables políticos das autonomías, entenderá que non é cousa miña. Eu son responsable do que facemos en Galicia. Bos días, presidente. Enlazando coa pregunta sobre a manifestación en Madrid, o presidente do Partido Popular dixo nestas 2 semanas que o goberno estaba en situación de agonía e que ademais incurre en prácticas mafiosas. Non? Unha cosa foi no Pino e outra foi esta semana. Quería preguntarlle se vostede considera que un goberno nesas circunstancias todavía é un interlocutor válido a hora de tratar os asuntos de Galicia e se ten alguna esperanza de que algún deles se resolva, como pois non sei, a Policía Autonómica, as demandas en infraestructuras, etc. Ou xa dá, digamos, xa tira a toalla, vamos, de que non son interlocutores válidos. Grazas. Mire, que non podo tirar a toalla, o meu deber é intentalo. Mentras este goberno sexa o goberno do meu país, a miña obriga é intentar que os asuntos que lle atañen, que lle importan a Galicia e que dependen das súas decisións, en todo en parte, sexan solucionados. A miña impresión persoal, xa o teño dito máis dunha ocasión, é que agora mesmo é moi difícil falar cos ministerios porque evidentemente están ocupados e preocupados por outros asuntos que nada teñen que ver coas relacións normais, cos problemas dos cidadáns e si moito coas cousas que estamos sabendo, o xeito de reaccionar e as preocupacións que todo eso nos podemos imaginar que lles implica. Eso, de logo, faino moito máis difícil, por non decir imposible. A día de hoxe non hai con quen falar en moitos ministerios, pero a miña obriga é intentalo. Na conferencia de presidentes do venres temos unha ocasión, si é que se celebra como eu creo que se debería celebrar. Eu quería preguntarlle se comparte as declaracións do líder do seu partido de que Pedro Sánchez é un capo e se comparte tamén que este goberno é unha mafia. Gracias. Mire, de logo as prácticas que estamos vendo, as cousas que estamos sabendo e a reacción que estamos vendo fan moi difícil pensar o contrario. Que hai, bos días. Antes contestaba a cuestión de Israel, eu quería lle preguntar xa directamente, porque así o manifestaron máis determinados dirixentes, incluso conservadores de Europa, de que Israel ten que poñer límite á actuación que está tendo en Gaza. Quería saber a súa opinión, como presidente da Xunta, si cree que Israel ten que ter un límite co que está facendo en Gaza, que xa algúns califican de xenocidio. Outro día o propio Macron mesmo utilizaba unha palabra semellante. Despois quería preguntar a valoración que ten sobre a sentencia do Constitucional sobre Ence. É dicir que, bueno, digamos que vai a analizar a petición do Concello de Pontevedra para reavaliar digamos, esa ampliación, non, na ría de Pontevedra. E xa unha terceira cuestión vai relacionada cos minerais raros. Aprobouse a impulsar a mina de Doade. Aquí temos falado no Consello de que a Xunta está facendo estudios sobre minas que conteñen mineral raro. Quería preguntarlle como están eses estudios e que posibilidades hai de que se impulsen máis proxectos sobre minería rara en Galicia. Gracias. Sí. Mire, a primeira pregunta, sí, sen dúbida. Creo que son categórico o respostalo. Creo que a resposta é sí á súa pregunta. A segunda, non é unha sentencia, é unha admisión a trámite dun recurso. É certo que non se produce en todos os casos, pero sí que se produce en varios, e iso quere decir simplemente que o Tribunal Constitucional vai no examinar. Xa se pronunciou a Audiencia Nacional. Bueno, agora se produce este recurso do Concello de Pontevedra. Eu simplemente deixo no aire unha pregunta que xa fixo moitas veces. Que tipo de industria lle vale o BNG? Porque xa sabemos as que non lle valen, que son prácticamente todas. Que tipo de industria lle vale o BNG e que alternativas teñen para que a riqueza industrial estea en Galicia e non se vaya a outros territorios que sí que están dispostos a acoller o que les non lles vale por sistema? Deixo esa pregunta no aire. Respecto á terceira pregunta, teño dito moitas veces, nós estamos a favor da explotación racional e respetuosa con medio ambiente dos nosos recursos, como se fai prácticamente en todas partes e como se fai en aqueles territorios que queren aproveitar os recursos que teñen para que a riqueza se cree e se manteña e produza efectos nos seus territorios. Por lo tanto, tanto na mina de Doade como efectivamente na outras posibilidades de explotación de minerais raros, que agora mesmo teñen o carácter estratégicos e, por lo tanto, un importantísimo valor económico, o que se está facendo agora é ver as súas posibilidades de explotación. E iso implica unha parte de rendibilidade, porque ao final teño unha parte empresarial e tamén unha parte de respeto e cumprimento das normas. Si se deran as dúas circunstancias, para nós, a que depende de nós a segunda, por suposto, que é sobre a que temos que tomar a decisión, eu, dende logo, non estou a favor de, outra vez, os do non, os que din que non se pode facer nada, aquí nada, que o fagan os demais e perder oportunidades para Galicia. Eso xa me teño escoitado moitas veces. Si é posible ese respeto ao medio ambiente, eu quero crear riqueza que existe en Galicia, se produzca en Galicia e deixe beneficios en Galicia. Moi ben, moitas gracias.